mesmo temos aquí os representantes do stand da compostaxe. Karina, Lucas e Joel, que está por chegar. Claudia, nosa compañera, valles entrevistar. Así que, benvidos á radio. Hola, moi bons días. Que tal estades? Hola, hola, eu son Karina. Oh, encantado, Karina. Encantada. Bueno, vamos a empezar coa entrevista e vamos a empezar por ti, Karina, porque temos aquí unha baixa de compañeiro, a ver se Moi chega. ben. Bueno, por que, o sea, que curiosidade che deu para empezar de mestre de compostaxe? Vale, bueno, eu estudiei Ciencias Ambientais. Estudiade Ciencias Ambientais, amigos. É unha carreira moi importante. Pois eu estudiei eso e a verdade é que sempre me gustou moito a compostaxe. Pareceme unha forma moi sinxela, pois, de, eu que sei, de axudar ao medio ambiente, de axudar as persoas, de un pouco concienciar, máis que nada. E, bueno, vin esta oportunidade, estudiei, e aquí estou, de mestra composteira, porque hai que sacar unha praza. Pero, bueno, é moi sinxelo. En que consiste o teu traballo? O meu traballo, pois, consiste un pouco en perdón, Normal. consiste un pouco en axudar o cidadán. Eu son como un intermediario entre os concellos e a Diputación. Entonces, eu axudo os concellos a xestionar os seus residuos orgánicos, como, pois, botándolles unha man coa compostaxe. Espero que todos sepades o que é a compostaxe. É a mistura dos restos orgánicos con estructurante para facer compost, un sustrato para o solo. Ben, entonces eu encárgome dese proceso. Aquí en Gondomar tedes 2 centros de compostaxe que vos animo a que empecedes a aportar. Sempre hai un aberto, simplemente tedes que ir cos vosos restos orgánicos, os botades, e ao lado vai haber un saquiño con estructurante, que son restos de poda triturada, nada máis, para mezclar. E eu xa me encargo do resto, de medir temperaturas, do proceso, etc. E aparte tamén un pouco estou, pois, axudando os coles con un pouco de actividade divulgativa e aos concellos para darlle isto un pouco máis para diante e que a xente sepa. Esa é as miñas funcións. É o futuro, chavales, é o futuro. Sí, compostade. Interesante. Compostade. Moi interesante. Aquí hai unha pregunta que, a ver, eu non lle vexo moito sentido, porque senón para algo estudiaches niso, pero gústache ao que te estás dedicando? Sí, claro, a mí me encanta, pero sí é unha boa pregunta, porque eu creo que hai moita xente que se dedica a isto, pero non por vocación. Eu creo que isto é un pouco como o traballo do peregrino, non do peregrino, do apostolado. Ir por aí e concienciar a xente. Hai moita xente que nin sequera fan compost, eles se dedican a ser mestres composteiros, pero ese como os médicos que teñen un 12 de nota ou un 13, entran e non lle interesa salvar vidas. A mí sí, góstame moito salvar o medio ambiente e todo. Así que sí. Iso é bo. Bueno, agora contigo xa rematamos, pero bueno, se miras que hai algún inciso por aí de que eles non están dicindo ben ou tal, podeste introducir. Moi ben. Bueno, bons días. Ti onde andabas, compañeiro? De paseo. Te paseo, sella. Apóllate máis. Bueno, vai unha pregunta aquí para vos. En que consiste o proxecto de clase? O proxecto de clase consistiu en falar e sacar algunhas conclusións do tema da compostaxe. Joel, algo que engadir? Tienes toda la razón, Lucas. Exacto. Vai a mellor? O noso proxecto, sí. Va muy bien, gracias a Karina que nos ayuda. Sí. Bueno, por que é importante compostar? Porque é unha boa alternativa de xestión para os residuos domésticos que permite reducir custos económicos e ambientais. Repite, por favor, porque tens que acercarte ao micro. Perdón. Porque é unha boa alternativa de xestión para os residuos domésticos que permite reducir os custos económicos e ambientais. E agora, en palabras cristianas, pues que non le cuesta a nadie llevar as mondas e todo aquí a compostera Gondomar, porque é moi bo, faz fertilizante natural e todo bien. E nun futuro tamén vai a ser un aforro para o bolsillo, porque cada Eso persoa pagará menos. Multa.
A parte do aforro, vai ser, polo que nos están dicindo, vai ser o próximo proxecto que vai haber, que vai ser o futuro. Sí, ten que ser, Sí. porque saiu unha orden, unha normativa europea. E crees que é moi importante Creo que é moi importante o que, perdón. este tema do que estamos falando? Da composta, o compost. Sí, Facer compost. sí, exacto. Sí, eu creo que é moi, moi, moi importante. Para nós, hoxe, no, porque temos uns cubos chamados contenedores a 50 metros da casa e entonces pensamos que é unha caixa máxica, botas todo e desaparece. Non, vai para a Coruña, a 20.000 kilómetros de aquí, en transporte, perdes un sustrato, un recurso que é moi bo. Entonces eu creo que é moi, moi, moi importante. É moi sinxelo, eso é máis fácil, é sinxelo. Non che custa nada compostar. Como a xente que vai aos composteiros a tirar, o sea, aos contenedores a tirar a basura, tamén Claro. podes acercar un pouquiño máis a tirar a outro. Sí, sí, É moi exactamente. fácil. Bueno, vos credes que debería de ser obligatorio que en todos os concellos tivera que haber unha composteira? A ver, debería de ser obligatorio porque así todo o que o sobrante natural, en vez de ir á basura, pois fai fertilizante que podes vender, ganar diñeiro e non perder, en vez de ganas en vez de perdes. Entonces é mellor para todos, para a natureza, para nós, para o ayuntamiento, para as multas e para todo. Sí, en mi opinión personal, creo que é unha boa idea para mantenerlo todo limpo. Tamén. Asterisco, por parte da Diputación non se pode vender o compost, é totalmente gratuito. Por que non? Porque é gratuito, é un recurso, é dicir, ti botas os teus restos e despois valos buscar de gratis. Pues deberías vendelo, que así ganas diñeiro. Bueno, pois todo Pois genial. xa sabes. Moitísimas grazas aos tres por estar este anaquiño aquí connosco. Moitas gracias a ti. Espero que vos resultara... Como se dice? Ameno, ameno, Sí, ameno e divertido. interesante. Moito. Moitas grazas. Chao. Gracias a De ti. nada, hasta la vista. She can go back in time, but she brings new days. She may forget who she is. Nothing's brighter than today. Colors dance through the night.